Bo día aos nosos e as nosas ointes. Somos o alumnado de sección da segunda lingua estranxeira de segundo ESO do CPI Manuel Suárez Marquier do Rosal. Hoxe queremos facer un programa moi especial dedicado a unha persona moi importante para a nosa comunidade educativa. Chámase Bernardo Penabade. É un profe maravilloso que dá clase en Burela. Sabedes onde está Burela? Pois na Mariña Lucense. É un sitio precioso. Bernardo é licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago e complementou estudos na especialidade de Filoloxía Hispánica. Mediados os 80, con Luís Poupariña, desenvolveu unha intensa actividade na Comisión de Cultura da Residencia Universitaria Burgo das Nacións, onde impulsou a convocatoria dun célebre certame literario. Desde 1985 mantivo colaboración artística no sector audiovisual coa empresa Imaxe Galega en traballos encargados pola TVG. Ademais da sincronización e dobraxe de filmes e seriais televisivos, ocupouse da tradución de guións para programas para o público infantil. Entre 1997 e 1998 foi colaborador habitual de Bolboreta, o suplemento do xornal El Correo Gallego, para a comunidade universitaria de Compostela, publicando noticias de libros e entrevistas a escritores galegos. Foi profesor de instituto en Ourense, en Bueu, Ortigueira e Viveiro. Desde 2003 está destinado no IES Perdouro de Burela, onde está na autoridade e onde vai rematar a súa tarefa docente. Ten participado en numerosos congresos con relatorios publicados sobre lingüística, sociolingüística e didáctica. Traballos seus poden leerse na revista Galia, en A Nova Terra e Novas da Galiza, como tamén nas actas de diversas reunións de carácter científico. Desde 1983 é membro da GAL, entidades na que colaborou con diversas personalidades relevantes de cultura galega, entre elas Ricardo Carballo Calero. Integrante do Consello Directivo en diversas ocasións, resultou elixido secretario en 1996 e presidente no período 2001-2007. No campo da didáctica é o impulsor do modelo Burela de planificación lingüística. Pero nos o coñecemos polo seu estupendo labor no proxecto NEO. Proxecto NEO é unha iniciativa que xorde nun principio da colaboración entre Rodi Burela e a área de innovación educativa do Instituto Perdouro. O programa Proxecto NEO ten como protagonistas as e os neofalantes, as fillas e os fillos adoptivos da nosa terra, especialmente de Burela. Foi unha iniciativa que buscaba unha implicación directa do alumnado e profesorado dentro dun modelo de ensino comunicativo. A intención de traballar a intercomunicación en diversos niveis, alumnado autóctono, inmigrantes, profesorado e sociedade. Ademais diso, Proxecto NEO creou unha rede de intercambios con centros galegos de Euskadi e mantén comunicación con diferentes lugares da lusofonía. E aí entramos nós, xa que temos feito programas de radio conxuntos con eles e elas. A súa radio chega ao alumnado de todos os niveis económicos e tamén ao alumnado que de outra maneira estaría en risco de exclusión. É un proxecto impresionante. Queremos brindar esta homenaxe a Bernardo por unha carreira profesional brillante, por ser unha persoa impresionante e por estar cheo de xenerosidade. Bernardo, grazas polo teu traballo e parabéns pola tua profesionalidade e bo facer. Agora temos unhas mensaxes para ti, Bernardo. Ola Bernardo, son Lola. Tomás, Ana Chamosa, Bea e eu temos unhas palabras para ti. Bernardo, teño que lle dar as grazas á vida por ter a oportunidade de coñecer Burela, o voso proxecto NEO e a Karina e a ti. As nosas experiencias de radio con vos foron sempre un aprendizaxe constante, pero que nos levamos no fondo do corazón é o amor tan grande que tedes pola profesión e polas persoas. Bernardo, que sexas moi feliz nesta nova etapa. Dende o Rosal recibe toda a nosa admiración e o noso máis profundo desexo de que teñas unha vida moi feliz. Grazas por todo, compañeiro. Querido Bernardo, é unha honra para o noso cole terte topado no camiño. Detrás dos teus guións, cuñas e programas hai un verdadeiro amor pedagóxico polo noso patrimonio inmaterial e pola inclusión das persoas. Grazas por tantos bons momentos e ata sempre. Bernardo, escoitei falar de ti moito antes de que apareceses na mata co teu proxecto NEO e todas as túas loucuras. A partir de aí, o seguimento mudou en afecto e admiración. Moita sorte na túa nova andaina vital e persoal. Estou certa de que isto non é unha despedida. Ti nunca deixarás o teu amor pola docencia nin o teu compromiso. Obrigada, compañeiro.
Ola, Bernardo. Grazas á Voz da Mata, tiven a sorte de coñecer a un profesional excepcional, comprometido e entregado coa rapazada e cos compañeiros, pero sobre todo a unha boa persoa, amable e cercana e sempre disposta a axudar os demais. Mándoche un abrazo moi forte e desexoche todo o mellor para esta nova etapa na túa vida. Quiños. Parabéns!